punto de empezar. ¿Se me oye ahora? ¿Sí? Bueno, antes de nada, preguntar por Alberto González, si está por aquí. ¿Sí? Te va a hablar ahora mi compañero, te dirá ahí cuatro cosillas. Mientras tanto, voy a presentaros a Mónica. Mónica, por favor, ponte aquí a mi lado para que te vean bien. Mónica Fragueiro, nacida en Pontevedra, tiene la suerte de ser freelance. Le permite elevar la vida nómada de la que está pues, disfrutando ahora mismo. En la actualidad vive en Oporto, en Portugal. Hace años que su vida digital es Meniñeira, lo que la llevó a que su nombre artístico pasara a ser su nombre personal y que muchos de sus contactos ya la conozcan como Meni. El título de su charla es Elaboración de un mood board como herramienta estratégica para definir a marca personal. Será en galego, así que nada, deixo-vos con ela e que disfrutedes da charla. Gracias, Mónica. Bueno, pois, hola, agora parece que se escoita máis baixo que cando dixen hola. Bueno, escoitadesme, non? Estou un pouco atacado aos nervios, dixeronme, ti imagina que están todos espidos, pero aínda me poño máis nerviosa, así que estades todos vestidiños. Bueno, espero non infartar. Se infarto, non me subades a Twitter esas cousas. Eso, Meni, Mónica, vou vos falar de eso de mood board e haber sido feito con esta historia. Para donde? Entón, non sei se coñecedes un pouco o tema dos moodboards, dos tableiros de inspiración, non? Entón, o que se trata, vivimos nun mundo que agora mesmo estamos hiperestimulados visualmente, as imaxes de miles de empresas, persoas, de todo, emplástanse. Entón, o que temos que conseguir é fixar a nosa impronta, non? E entre todo ese barullo visual, que alguén diga, ostras, este, que hai aí? Vou a ver, non? Entón, os mood boards son unha ferramenta que nos axuda moito a conseguir fixar a nosa imaxe visual. Bueno, eu xa non sei por onde vou. Entón, vamos a hacer un mood board. Isto, si traballades con un equipo de xente, vou que compartilo co voso equipo ou mesmo que toda a xente do equipo participe na súa elaboración, etc. Entón, iso que falábamos, o mood board é un tableiro de inspiración, non? A súa orixe, máis que nada, seguro que vos soa no mundo da moda, cando se lanzaba unha nova colección, pois o típico tableiro que se collen pois, cachos de tela, texturas de diferentes cousas, etc. Seguro que vos soa de velo. Pois nos ímolo facer. Eso. Hai unha elaboración de como se facía cando o mundo era analóxico, non? Que se facía en papel, pero non ímolo facer, a idea é facelo de un xeito digital, non? Entón, antes facías así, un collage enorme e íbamos pegando, pois, que sentimentos queremos transmitir coa colección, que texturas imos utilizar, ou que patrones, motivos, etcétera. En actualidade, no noso mundo digital, hai un montón de ferramentas para crear mood boards, xa especializadas para eso, non? E no meu caso, a min gustame moito Pinterest, porque hai moita información da que tirar, é moi doado subir información, non? Entón, o primeiro paso é crear un taboleiro en Pinterest, para fixar o noso branding ou a nosa imaxe visual, non? Entón, entre os elementos que vamos a meter no taboleiro, a idea é
ir desenrolando a marca, si partimos de cero ou si xa se ten a marca, pois facer un taboleiro que sexa un sitio onde tirar ou onde volver, se queremos volver a reconectar coa nosa esencia, non? Entón, o primeiro punto, teño aquí imaxes de sensacións, non? Entón, isto conecta moito co que agora está moi de moda, non? Marketing emocional. Neste, o que falaba antes, non? Neste mundo onde temos tanto barullo, tanta hiperestimulación visual, conectar de algún xeito máis sentimentos, non? É importante. Entón, vamos a tirar das sensacións para definir a nosa marca ou definir que cousas queremos transmitir coa nosa marca, non? Cale a nosa misión, etc. Tamén podemos buscar, bueno, paseime, imaxes do noso cliente ideal, eso, sensacións que queremos transmitir ou que é o que vai a conseguir coa nosa marca. Que é o beneficio objetivo? Pois imaxes que conecten con ese beneficio da marca. A paleta de cores, non? As cores, o primeiro impacto co que se queda a xente dunha marca é coa cor, non? Por iso é tan importante escoller ben as cores. A psicoloxía do color xa nos dá un monte de información. Entón, se temos xa unha paleta de cores definidas en base ao logotipo ou en base a que xa temos un branding definido, esa paleta de cores integraríamolo no noso taboleiro. Si non a temos, o Pinterest é fantástico para buscar paletas de cores, non? Procuraremos non buscar 1000 cores, senón concretar en 2 ou 3 cores para non emplastar os contidos. E tamén as imaxes das emocións, todos, é importante que tamén integren de algún xeito as paletas do noso branding, non? Outro elemento que podemos integrar no taboleiro son texturas ou motivos. E no meu caso, por exemplo, o meu motivo é un motivo de cabelo, non? Pois para outra persoa pode ser pois un print animal ou todo eso integrámolo tamén porque na hora que vayamos a elaborar imaxes para xerar contidos nos blogs ou nas redes sociais, podemos axudarnos desas texturas ou motivos que van a dar unha continuidade, unha coherencia a nosa marca e que vai facer que sexa recoñecível. E tamén, eso, as texturas poden conter as nosas cores. E todo redunda en fixar a marca. As fotografías que falábamos antes, pois o cliente ideal, as imaxes que representen o beneficio material ou o beneficio emocional, non? Pois se tedes yoga, pois imaxes de calma ou relaxación, etc. E despois tamén imaxes que representen o teu estilo, non? Pois se tes un estilo moi minimal ou moi barroco, etc. E procurar sempre que teñan o mesmo estilo visual, non? Porque si temos as redes sociales petadas de imaxes con un estilo moi natural e de repente metemos unha cousa moi industrial, moi rompedor. Podémolo facer para crear un post disruptivo, pero é mellor manter unha liña que sexa recoñecível o noso estilo. Outro elemento para integrar no taboleiro son frases ou citas, que ademais nos van a servir para despois xerar contenidos nas redes sociais ou no blog, non? Entón, podemos, por unha banda, buscar citas que sexan inspiradoras,
que axuden o que falábamos antes do marketing emocional, non? A crear esa conexión coa nosa audiencia, non? Conectar dun xeito máis emocional. Ou ben podemos buscar tamén, ou tamén, frases ou citas que resuman o espírito da túa empresa ou do teu blog, o que sexa, non? Que capten a túa esencia, tanto unha como a outra. Os tipos tiñan que estar, non? Se xa temos logo, pois os tipos do logo tamén se integran no taboleiro, ou se poden buscar outras se non se teñen, non? Pero a idea é que todos os membros que se vayan incorporando ao equipo non haxa que facerlle unha explicación por onde vai a marca e todo o branding, senón que podan tirar do noso taboleiro e aí teñan resumido toda a imaxe da marca, non? Entón, se xa temos logo, irían as tipografías corporativas, e se non tiveramos logos, pois buscaríamos unhas fontes que nos representen, non? Que capten a esencia do blog ou da nosa marca. E o mellor é iso, buscar dúas tipografías que contrasten entre sí. Outro elemento para o taboleiro, pois serían obxetos. Eso tamén vai para alguén, algúns non terá sentido, e para outra xente, pois que se ti tes un blog especializado en podcast, por exemplo, poderías poñer micros ou poderías poñer imaxes de ecualizadores, etc. E todo iso, claro, son crear fetiches ou iconas que despois sirvan para conectar coa nosa marca, non? Xa por último, pois unha playlist, non, que hai máis que a música para conectar a nivel dos sentimentos, non? Tamén a min, por exemplo, axúdame, non sei se hai outros diseñadores aquí, pero a min, por exemplo, facer promoción propia custame moitísimo porque non son nada obxectiva. Entón, a playlist, ter unha playlist particular axúdate a conectar contigo, e cando tens que facer promoción personal, pois se ti tes un día que estás totalmente fora de foco do que é a túa esencia no blog ou na empresa, no, pois a playlist sirve para volver a coller foco, reconectar coa túa esencia, eso, on fire, volver a conectar. Creo que xa non puxen máis, aquí vos puxen uns exemplos de taboleiros de inspiración, ¿no? Como vedes, pues, eso parte o logotipo, ten texturas, as cores corporativas, as tipografías, teñen motivos con texturas ou patróns, tamén obxetos e eso. E este é unha que eu creei para workar un pouco coas miñas historias, que me quedou hiper mega rosita. E eso. E creo que xa non hai máis. Non. Se fin. Si ten alguén algunha pregunta para Mónica, acerco yo o micro. Sí, no. Sí. A ver si no. Bueno, Mónica,
a mí me ha encantado tu charla porque yo soy muy fan de los mood boards y, no sabía que había gente que también compartía esto. Sí, sí. Me ha gustado mucho lo que has contado de las playlists, porque bueno, no sé si lo haces solo a nivel personal para subirte el ánimo y creértelo un poco, como has contado, o si también cuando trabajas con un cliente, para conectar un poco con su estilo, con lo que le gusta, le pides una playlist o música que le guste para tú ponértela mientras trabajas en su proyecto. Ajá. Non, o que costumo facer, mándolles un formulario rarito para conectar coa súa esencia e empápome diso e despois fagolles moitas preguntas. Teño sempre unha comunicación moi directa e moi personal. Porque a música, ao fin de contas, é moi subxetiva, non? Quero dicir, ti podes transmitir, non, eu son, eu que sei, abuelito dime tú, pero o mellor é de outro xeito, ou eu captote de outro xeito, entón prefiro captarte eu desde onde eu te vexo que non desde onde te ves ti, non? Pero hai moitos deseñadores que o fan, crean playlist para os clientes, sí. Hola, bueno, perdona desde un principio porque yo de esto no conozco mucho, pero imagino que el trato del cliente, estés enfocado, seas desarrollador, seas marketing y demás, creo que es complejo. Entonces, me gustaría saber cómo abordas tú el hecho de que un cliente a lo mejor no encaje pues, con lo que tú le presentas o algo así. ¿Cómo encajas eso? ¿Lo dejas? ¿Vuelves a abordar al cliente de alguna forma? Sí, me interesa eso. Sí, pues a verdade teño moita sorte porque non me soen repugnantear moito, a verdade. Se pode dicir repugnante? Xeralmente non teño problemas. Presento case sempre vai a primeira. Cando non vai, pois é máis difícil, porque se hai que facer poucos retoques non pasa nada, pero se, por exemplo, hai que darlle a volta ao proxecto, entón aí xa é un marrón incrível, porque tens que deconstruir a imaxe que ti tes do proxecto, do cliente, entón eso é terrível. Pasoume un par de veces, gracias a Dios, é horrível. Horrível, porque xa non é, si son pequenos retoques e tal, non hai problema, pero si tes que partir de cero é un horror. Buenos días. Bueno, yo al igual que el compañero tampoco no conocía la herramienta y entonces me cuesta un pelín imaginarlo. Quería preguntar a ti cómo sería esto, o sea, entiendo que en tu lugar de trabajo tienes como una especie de mural donde ves cosas, sientes cosas que a ti te motivan a la hora de crear, pues digamos, nuevo contenido, nuevas clases, etc. Eso sería así no mundo analógico, uh-huh. ¿No? De feito, hai moita xente que os emprega para porse en foco obxectivos, ¿no? Visualizar obxectivos. Entón, ti faz un taboleiro de corcho, ti nel, pois, vas colocando as cousas de ese obxectivo que queres construir ou de ese proxecto que queres desenrolar. Eu traballo todo a nivel digital, entón, esta é unha ferramenta que eu soy elaborar cos meus clientes, non? Porque a eles lle sirve para elaborar unha imaxe persoal, fixar esa imaxe despois que non teñan que estar tirando de min para elaborar os seus contidos ou etcétera, non? Eles tiran dese taboleiro, é como unha guía visual do que teñen que desenrolar despois para darlle unha continuidade ao seu branding
en todas as redes sociais, non? Que ao final ti vexas vermello e a letra esa rarita e digas isto é Coca-Cola, aínda que poña o que poña, non? Xa o recoñeces. Hola, me ha encantado a herramienta. Me ha encantado la herramienta. Veo que obviamente es como muy adaptada y está hecha para la marca personal, pero me pregunto hasta qué punto esta herramienta puede ser utilizada también para la marca corporativa, marca de empresa, porque lo veo como más una cuestión personal. Sí, yo de feito falaba en plan marca personal o marca corporativa. O sea, yo utilizo coas miñas clientas. Que teñen ou ben unha pequena empresa ou un blog, vaya. Pero este tipo de taboleiros empregase en moitos campos, non? Pois o que dicía antes, do mundo da moda, cando tens que facer unha nova colección, ou que queres planear unhas vacacións, ou chámase tablero de inspiración, non? Entón, aí a imaginación é o límite. Decías que faz preguntas raritas para coñecer os clientes. Podes nos decir, porque eu creo que todos ao final tentamos proxectar unha imaxe da empresa ou tal, que moitas veces nos temos unha percepción ou queremos transmitir unha percepción que non é a real. Entón, ti como faz? O sea, que preguntas raritas faz? Pois, non sei, por exemplo, unha das cuestións que fago para conectar co cliente, obrígolles, con látigo e todo, a facer unha visualización, non? Entón, despois, na visualización eu vou tirando do fío. Non é sempre igual, vaya. Hola, que tal? Mira, acerco, así, hola, vale. Mira, es simplemente para centrarme yo en mi mente. Entonces, tu herramienta de trabajo principal sería Pinterest y ayudas a empresas o emprendedores o lo que sea a, digamos, a focalizar bien su imagen de empresa a través de tableros de Pinterest, les ayudas a desarrollar su cuenta de Pinterest y cómo manejarla para tener claro su imagen de marca y todo esto? Non, eu fago diseño gráfico. Entón, cando temos que elaborar un logotipo, por exemplo, non? Entón, o logotipo non é só o logotipo, porque logo o que pretendo é que teñan despois que eles vayan elaborando a súa imaxe visual, non? Entón, para elaborar esa imaxe visual, os moodboards estos son fantásticos. Entón, é unha ferramenta máis que eu emprego para que eles desenrolen eso dun xeito un pouco máis independente de min, non? Pero sería algo vivo, digamos que despois que termina el trabajo contigo, continúa incorporando os tableros, sí, o simplemente sí. Es unha herramienta que a ti te sirve despois para desarrollar su imagen de empresa. Non, é unha ferramenta que eles despois van facendo medrar e tamén a idea é que eso sexa unha cousa viva e que ti podes ir quitando cousas e poñendo cousas porque as persoas e os proxectos van evolucionando, non? Entón, isto evoluciona do mesmo xeito, non? Tú dices que trabajas principalmente con el tema digital, pero a la hora de crear los distintos mood boards, a veces no te tira el hecho de hacerlo en físico por el tema de las texturas, los volúmenes, porque a veces el mundo digital pues como que se queda un poco plano en ese sentido. ¿Cómo haces para, yo qué sé, para por ejemplo una marca textil, pues diseñar lo que es, o sea, el tipo de eso, las telas y estas cosas para representarlos en el tema digital?
Claro, eso non me encontrei co caso. O meu traballo desenrolase case todo digital e o dos meus clientes tamén. Entón, nunca se modeu o caso, pero sí é certo que hai cousas que é necesario tocar, non? E sentir. No mundo digital moitas desas cousas perdense. Por eso eu doulle moita importancia ao tema do marketing emocional, non? Porque ao final é a diferenciación máis grande que podemos ter nós con outra persoa é esa conexión emocional, non? Porque aí é onde somos todos verdadeiramente únicos e irrepetíveis, non? Bueno, pois damos por finalizada a charla de Mónica. Un forte aplauso para ela.